Galicia vai a seguir de xeito continuo avanzando en utilizar todos os instrumentos de digitalización que teñamos ao noso alcance para estar cerca dos seus cidadáns, pensando, sobre todo, en esos galegos do exterior que estades en cualquier parte do mundo. Se nos referimos á conexión dos galegos do exterior coa Secretaría Xeral de Migración ou cualquier outro departamento da Xunta de Galicia, teño que decir que telemáticamente vas a poder rexistrar as túas solicitudes, tanto para un programa de carácter social como as axudas económicas individuales, para programas de retorno como pode ser para solicitar unha bolsa BEME, tamén para aqueles mozos que queren participar no Conecta con Galicia no Camiño ou no Conecta Voluntariado, e en calquera deles valo poder facer a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. Tamén os nosos maiores poden solicitar a participación nos reencontros con Galicia a través da sede electrónica, e todas as entidades galegas do mundo tamén solicitan as súas axudas para funcionamento, para actividades, para apoio infraestructural a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. A sede electrónica permite un acceso ás 24 horas do día, dos 365 días do ano para calquer cidadán en cualquier lugar no que se poida atopar. Lembra que toda a información que poidas precisar a este respecto vas a tela no noso portal web, en Galicia Aberta, que creo que xa coñeces perfectamente, pero non solo, tamén ten en contra as nosas redes sociales, o Instagram, o Facebook, e o Xe. Todas elas vanche permitir acceder e coñecer o funcionamento da Xunta de Galicia en xeral, de cualquier departamento e, por suposto, da Secretaría Xeral de Migración, e vas a poder contactar con nós non importa o lugar do mundo donde te encontres.